Os furtivos continúan saqueando o bivalvo das praias de Boiro. Na pasada noite foron decomisados 100 kilos de ameixa sapónica. A varios furtivos nos areais boirenses. Nunha xoa noite, asentes da Garda Civil e persoal da confraría de Cabo de Cruz incautaron os furtivos 100 kilos de bivalvo en varias praias de Boiro. Noite movida nas concesións da confraría cruzense, onde se reproducen os roubos de berberecho e ameixa nos bancos marisqueiros non hai visilancia que chegue. Visilantes do pósito, mariscadoras e mariscadores e mesmo a Garda Civil non dan feito con tanto furtivo. O que eu sei é que, que se decosmisaron antes porque, por exemplo, a mi chamou a presidenta antes para sementálo, sementámoslo todo aí por baixo, tres ou catro mariscadoras, e afetar, afetanos, porque todo o que levan eles, a nos, por riba, de nos quedar de menos na playa, se ainda hai compradores que siguen comprando, nos, o noso sempre develúa un pouco máis o presión e afectar, claro que nos afeta, afetou no sempre, se que nos afetando. O dano que causan os furtivos ao marisqueo de cabo é incalculable. Levan marisco de tamaño comercial e tamén cría recén sembrada, como así se comprobou na última encautación. O furtivismo aquí afecta moito, porque ao mellor deixas unha playa con marisco que cada chegas o outro día xa non hai tanta. E andan a vigilar os vigilantes, e máis persoas da directiva tamén andan a vigilar, facendo un, un gran traballo e... Eu te digo que Afeta moito, Eh? Sí, claro. Os, os furtivos levan porque a praia teñen as portas abertas. Non se poden pechar. E causan de moito daño, non? Cando vostedes van, a mellor xa... Hombre, claro, cando nos imos xa, o que levan os furtivos xa non o hai. A pasada noite incautaronse 109 kilos de ameixa sapónica nas zonas de Arredonda, Sion e Praia Sardín. Seis furtivos foron identificados, mentre outros tres lograron fusir. Mariscadoras e mariscadores dan conta do moito traballo que hai detrás, sementando o produto e coidando ao longo do ano. Tamén dos pagos que deben afrontar para desenvolver o seu traballo, cotizando a Seguridade Social e pagando a facenda, entre outras obrigas. Porén, néganse a compartir as praias cos furtivos. Que eu join falar elas, a, que xa veñen a unhos grupos un pouco máis de xente que ao mellor aí sete ou oito meses non viñan. Pero isto como se xa así, por exemplo, hai outro día sei que sacaron a nota aí no Facebook unha, unha persona que diz que, que había que repartir as plazas hasta por parcelas para que tiñan que vir os furtivos tamén traballar. E a, a o meu puesto de traballo é como a dunha fábrica, como a dunha oficina, como a doutro sitio isto agora é un puesto de traballo normal, que nós temos que pagar a hacienda, temos que facer os trimestres, temos que pagar a escola social, e se nós non sacamos aquí, nós non temos para facer os pagos tampouco. Isto é un traballo, ora un traballo como outro calquera, así como eu non quero que lle vean roubar a casa de ninguén e vean con un supermercado, eu tampouco non quero que me veñan aquí.